Berro Bambán, N. Velar e Edición Xerais de Galicia presentan Trece avisos, historias para escoitar pola noite. Que unha casa estea abandonada non significa que non estea habitada. De nena, encantábame entrar nas casas abandonadas como meu irmán, e ás veces soa. Sabía que estaba proibido, porque podía caer entre os cascallos, cravar unha punta, partir unha perna, e mil perigos sanguentos máis, pero non me importaba. Tiña curiosidade por descubrir que quedaría das persoas que viviran na casa. Supoño que vos tamén sentistes esas cóxegas ou non adiviñar que te espera entre restos de mobles, sombras, pó e o cheiro mesto a humidade de desleixo. Tacha impresión de que nas paredes se debuxan caras que te miran, de que algo se agocha nos recunchos máis escuros. Cando saes da casa abandonada, solta o aire que levaba retendo no corpo e decataste de que o corazón vai máis rápido. Risco un alivio conseguíchelo. Desta vez non houbo mans invisibles que te arrastrasen a un soto, que te sepultasen por baixo das pedras ou que te fixesen prisioneira. Desta vez, quen sabe o que acontecería se foses de noite? Son Paula Carballeira e doucha ben vida a Trece Avisos, un podcast onde falamos sobre o medo, contamos historias e intentamos explicar o inexplicable Para poder dormir pola noite, sen temor os pesadelos. Casas abandonadas. Hai unha casa indo pro polígono da Grela na Coruña na que explotou unha bombona de butano e matou unha parella de ancianse e o seu can, un pastor alemán. Quen pasa por ali escoita uns ouveos deses que esgazan o peito como o anuncio dunha desgraza. Aseguran ter visto a silueta dun can enorme cunha cadea e un colar ao pescozo. Quizáis estea esperando que o solten e correr libre, por fin. Na rúa Camelias, en Vigo, asasinaron unha muller no seu piso. Desde aquela, a muller aparece e bate con rabia ás portas. Ninguén quere ocupar o piso, aínda que non se pode dicir que este avaleiro. Nel protesta o espírito desa muller. Esa é a súa maneira de seguir no recordo. De feito, chamanlle o piso de Mariana, e as veciñas e os veciños saben que a única maneira de acougala é murmurando. Penso en ti, Mariana, queda tranquila, descansa. A casa dos Medos de Lariño está pechada, e a familia que a Mercou vive na casa do lado, porque non podían aturar os berros as rachas súbitas de vento frío e a presenza dunha señora, a antiga propietaria, enfadada porque non cumpriran a súa derradeira vontade. Se entrabas na casa, o Medo obrigábache a marchar e que a antiga propietaria non quería que a vendesen. Podían quedar nela os seus descendentes, ninguén de fora. A pobre muller refuxabase naquelas paredes e só buscaba estar cos fillos, que en vida nunca a visitaban. A Casa da Lavandeira é un lugar sinistro. No lugar da lavandeira, construíran unha casa coa intención de seguir edificando outras a carón desa, preto da praia. Foi vivir ali unha parella, xente nova, con bo aspecto, bos traballos e boa saúde. Porén, non estiveron nin dúas semanas. Dicían que non podían dormir, que acordaban no medio da noite cos prantos dun bebé, O construtor intentou convencelos de que o que escoitaban eran as gaivotas, os sons do mar. A parella marchou, chegou outra, e despois outra, e así ata cinco parellas. Todas se queixaban de non poder dormir polos prantos dun bebé. O construtor non fixo máis casas e a xente comezou a falar do meigallo da casa da lavandeira, e proibían aos nenos e as nenas que pasasen por diante dela para ir á praia. Co tempo, a casa da lavandeira foise ensombrecendo. O musgo cubría e a humidade tinxira a de negro. Un rapaz de Pereiro, para facerse respectar, apostou que pasaría a noite na casa da lavandeira. Os seus amigos acompañaron o e deixaron -o na porta medio derruída da entrada. O rapaz levaba unha lanterna, algo de comida e un saco de dormir. Como non volvía, foron ver que acontecera. Atoparon o dentro do saco, cos ollos moi abertos, o cabelo completamente branco. No hospital deronlle calmantes e preguntáronlle que vira. El tapou as orellas coas mans. O bebé non cala, o bebé non cala, o bebé non cala, repetía morreu o día seguinte. Xiana Vilán, arqueóloga, sabe que no lugar da lavandeira, xusto onde construíran a casa, atoparan esqueletos e cabeiras de nenas e nenos de diferentes idades da época dos romanos. O non conseguí los permisos para seguir coas excavacións, eses terreos foran vendidos. Luisa de Alba, que de nova fora peixeira, non deixa que os seus netos se acheguen ás casas abandonadas nas que se escoitan prantos de bebé. Di que é para chamar a atención, para que a xente entre e non volva a sair. Ou saia moi diferente a como entrou. Ten conta, se entras nunha casa abandonada, podes atopar calquera cousa, calquera persoa, calquera ser deste ou do outro mundo. Son lugares de ninguén e polo tanto, refuxios. Aviso número 6 Prantos de bebé O pranto dun bebé é un dos sons máis insoportables pro oído humano. O escoitalo, acudirás, mesmo se tes que aventurarte en lugares nos que non confías. É un reclamo. estudos científicos demostran que o pranto dun bebé provoca unha rápida resposta no cerebro dunha persoa adulta, moito máis rápida que calquera outro son que aleva a acción. A persoa non pensa, actúa, e cando non nos paramos a pensar, estamos á mercede de quen sí o fai. As casas encantadas funcionan a miúdo como entidades malignas, cheas de xenreira por ter sido rexeitadas. Desde o conto de Poe, a caída da casa Usher, ata a maldición de Hill House de Shirley Jackson, sen esquecer o hotel do Resplandor ou a casa de indianos das cartas de inverno de Agustín Fernández Paz, moitas son as casas na literatura que pretenden acabar coa vida de quen entra nelas, para polo menos ter fantasmas que as habiten. Historias do ataúde Comezamos a nosa sección Contos do ataúde Co ataúde de cartón que temos aquí no medio Para abrilo e ler algún dos microrelatos que temos dentro Vou abrir, a ver, apartado de efectos especiais Preparados, preparadas? Si sí. mm. Carai, que forza Quén colle un microrelato? Eu. A eh, A Paula. Bo. <laughs> jo, oh, tío. Carai. Aí está. Vou mirar se si está asinado por alguén. Non. Estades? Si, sí, si. Sí, sí. Claro, sí. Expectantes. Na miña clase somos 25 nenos, pero todos os días desaparece algún. Vese que os profesores deixaron a dieta. Detente é teu humor, eh? Cada <laughs> vez. Es que moi gracioso. Que me encanta a mí e que lle encantan aos profesores, aos profesores que estades <laughs> co. Pero isto é eh, contos de terror, pero con con moito humor, non? Con que tamén hai, non? Cousas claro, de, sí, sí. de que poden dar medo, pero que tamén son moi graciosas. Ba, de sí. feito din que o humor e o terror moitas veces van da mão, man, non? Que ás veces para relaxar a tensión En todas as películas sí, de terror no, hai algún no sé momento, si todas, pero bueno, hay, casi hay todos. En varias. No, eu estaba pensando, por exemplo, isto eh de Faculty creo que era, ¿no? Uh -huh. Que é unha cousa parecida que os profesores eh Asas ah, extraterrestres. Si sí, non me lembro exactamente, pero os profesores <laughs> sí, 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 eran sí. algo chungo. Ah, <laughs> uh, e despois, na humor estaba pensando, pois pues, eu que sei, o o mesmo Scream ou esta de Berto a, a serie que estrenou o ano pasado, no, no 2023 Ah, é certo sí. Pero bueno, tamén en moitas películas xaponesas que teñen, que están ambientadas en institutos ou así sempre hai unha parte de, de humor porque polo xeral son xente nova, que están aí e fan ese contraste e bueno, aparte a mí as veces me resultaba hasta gracioso o que acontece na película, que é de terror uh -huh. Non ten nada que decir a isto, José. O amor, onde está o amor? Onde está o amor? <laughs> no, parece moi ben, é eh, unha, unha forma moi inteligente de insultar os profesores tamén. insultar non está insultando os profesores. Si, sí, no deixaron fondo si sí, é unha maneira elegante. Pero encantame, porque se sí, vese que deixaron a dieta, ou seja, que se supón sí, sí. que mentre se están a dieta, os profesores non comen menos non? Pero no momento que deixan a dieta, A dieta que non me antropófaga. Sí, é unha maneira de... Bueno, eso que decía de que é elegante, ¿no? de, está diciendo, que están... non? Está dicindo, pero non lle está chamando nada exactamente. Claro, pero é como se si os nenos, o neno, a nena que leu, o sea, que escribiu isto, este vendo os profesores como contidos, non? Como que en algún momento estas persoas Baistana. que están aí que se lles ve o esforzo de paciencia sobrehumana cada día van perdela e <laughs> antes éramos 25, pero eh, recordades unha peli eh, que a mí encantárame porque eh, non sabía que era o no cine gore e <laughs> recordo ir con, tamén estaría 12, 13 anos ir ver unha peli eh, dun director que daquela, creo que era a primeira peli que facía ou así e chamabase Peter Jackson eh, tiña dúas pelis gores Pero non sabía que era o gore daquela. Eh, unha trama Bad Taste, mal gusto, e mm. outra era eh, en castelán eh, bueno, eh traducira como tu madre se ha comido a mi perro. Ah, sí, sí, <laughs> sí. moi divertidas. Que en inglés era o título xinal era Brain Dead e Bad Taste e eh, o argumento era unha uns alienígenas que chegaban á Terra porque selles acabara a carne para a súa cadeia de comida rápida intergaláctica e <laughs> então viñan á Terra a buscar buscar materia prima. <laughs> Eh, eh, en primeiro fixera un traballo eh para antropoloxía, em eh, me un traballo sobre canibalismo. E a miña parte ia sobre o canibalismo na linguaxe. Ah, mira. Todas as expresións que hai para eh para comelo, esta para tal, ah, bueno, que o tema do canibalismo, aínda que non nos demos conta porque temos moi integrado, está moi metido na na linguaxe. Moito. Claro, porque é o instinto, non? O instinto primario de algo bo algo que che entra por os ollos ten que ser comestible. Claro. Eso que decía un que en, en Galicia. que se parecía un, un galego e eh, un xaponés, en que se parecían. Eso dicía, bueno, se lle a Cunqueiro, que ante unha cousa descoñecida catopan polo camiño, primeiro que fa mirar a la boca. Sí. <laughs> pois pues mira o que nos deu para falar este conto. <laughs> pois pues sí. voces desde o alén. Queremos escoitar esas voces que nos chegan desde diferentes lugares, voces de persoas que saben sobre o medo, sobre os medos, que os escriben, os debuxan, os contan, os imaginan e os comparten. Persoas que, para nós de algún xeito, son unha referencia nestes eidos misteriosos nos que nos movemos. Oxe, en Voces desde o Alén, contamos con Juan Lago, el profesor de inglés e experto no ensino e avaliación da mediación lingüística en contextos plurilingües e multiculturais. Nacido e criado en Louro, nel confluen a herdanza da tradición oral e o seu interese pola lingua, a literatura e a cultura anglófona. No libro Trece avisos contos para ler pola noite, menciónase unha das historias relacionadas con lugares malditos que lle contaban na infancia eh, a primeira pregunta que che vou facer é se nos podes contar a primeira lembranza que teñas de sentir medo. Pois realmente a primeira é de cando era moi moi cativo porque eu non teño irmáns, nin irmás, entón eh, vivíamos nunha casa da aldea, en Louro, e ás veces, pois, a miña nai non estaba, a miña boa tampouco. E lembro un día de... Era outono, non sei se era novembro, eh, outubro, descoitar de como ruidos, Entón xa empecé eu a coller medo e gritei, mamá, ninguén contestou, a boa, tampouco, e dixen, bueno, pois, teñome calmar de valor, estaba abaixo na cociña e había que subir o andar de arriba e logo fallado, que o fallado era ese cuarto escuro de dos segredos, dos medos e dos arrepíos. Entón, a la fun. E, as pernas non me levaban, pero bueno, a cabeza sí é un pouco tamén a, a, ansia. Entón, subín ao cuarto de arriba, ao piso de arriba, volvín a preguntar, mamá, aboa, non había ninguén. E dixen, bueno, pois, isto ten que vir de arriba de vez. A la fun, e había unhas escaleirinhas pe, pequenas e tiñas que eh, baixar a cabeza para non eh, tropezar co... Bueno, había como unhas vigas, e abrín a porta, pero xa digo, o corazón era como, isto estoupa, ou morro aquí, ou vivo para sempre e realmente era que quedara aberta ou as trampillas chamábanse e que pasa, como entraba aire e había vento, movía todo o que había había pois roupa colgada que empregaba a miña nai para secar a roupa moitas veces e había algúnas caixas e algúns eh, bueno, non sei se roupa bello, unhas maletas entón claro, co vento chocaban unhas coas outras quedei tranquilo, vivo que era pechei a ventana e baixei, pero o medo que pasei dixe nada, aquí xa me atopan <laughs> Lembro como, de feito, estou me acordando e sudo porque digo, mi madriña, que medo pasei aquel día. Eh, mira, ti estás aquí tamén como unha das persoas referentes do libro Trece Avisos, porque ti contáchesme eh, unha das historias que están aí, Non sei se te lembras, é eh? a historia da Casa dos Medos ou a Casa do Medo, non sei moi ben. É a, é a Casa dos Medos en plural ou incluso a Casa da Curva porque é indo de Louro pasando a área maior, que agora é moi conhecida toda a zona do ancoradoiro do Oiro colle co esa curva indo en coche e xa pasa de ser o Concello de Muros ao Concello de Carnota. E empeza Lariño e das primeiras casas que están na curva é unha casa que ten moita historia e sobre todo moita historia relacionada co medo, co descoñecemento e co e coa escuridade tamén. E podes nos contar brevemente o que ti escoitaches ou o que ti che contaron da Casa dos Medos? Eu o que máis sei sabía por, pola miña nai, por Pepita, pero tamén pola miña boa, Lola, que nos contaba non se vos ocurra metervos nesa casa que está... Eh, ten o demo dentro, decían. E a xente escoita voces, eh, hai quen desapareceu, bueno, isto xa sabes que Ai, ah, contan que foron rapaces e rapaces e nunca máis os atoparon. Entón, o que decían é que se escoitaban gritos. Eh, alguén que se laiaba ou alguén que, que pedía como auxilio. E a historia é que esta señora, que era como moi, moi pobre, penso que a historia era así, que cando morreu, que dixo que nunca venderán a casa, porque a casa como que ela traballara moito por ela, creo que se chamaba Cristina, de feito. A señora morreu, e os fillos nada, pois xa non vivían en Lariño, nin pola zona, e o que adoita a pasar, pois, coas herencias, venderon a casa e nunca máis repartiron os cartos. Entón, a lenda di ou a historia que o espírito de da señora, da dona, que volvía para botalos da casa, porque realmente a casa era dela, e nunca quixo que se vendera. Entón, era como que a casa estaba eh, encantada, ou endemoniada, como decían, e donos tras donos que marcaban a casa, pero volvían a vender porque non podían E vivir nela porque tiñan medo, efectivamente. E, de feito, estivo moito tempo como sen restaurar, e podías entrar. Eu, en, nese caso, gritos nunca escoitamos, pero o, o, medo, a sensación esta de, de que había unha presenza estrana, si que o tiñamos. E lembro de ir con o meu curmán, que vivía ali, e cos amigos dele. Entón, era como un, des, un desafío, un reto. temos que ir á casa dos medos, temos que ir a casa dos medos. Entón, íamos todos collidos da man, con perdón, cagados, pero son as cousas dos rapaces de, de buscar ese medo. Ti agora estás, eh, estás en Indiana, tes unha profesión moi relacionada co, co, co mediación, co ensino, eh, ademais, pois, pues, un gusto, un gusto pola, pola arte, non pola literatura en concreto. Ti crees que de desa, desas narracións iniciais non? Eh, pois, pues, pode surdir algo do que do que ti despois fuches pois afondando, perfeccionando ao longo da da túa vida. Eh, por suposto, quer dicir eu sempre eh é que me coñece moi ben, fao referencia a miña boa María, criei con ela e pasei moito tempo con ela. Entón era como eh na relación oral e contos en persoa. Eh, tardes de inverno, de outono, aldea, unha casa de aldea, entón eu escoitaba todo e sempre foi como así moi moi prejuntón ela contaba, entón eso escoitando pois da época da guerra de mortos de pois de lendas do povo de Louro, da aldeiña de Louro que estaba cara xunto eh, ao Monte Louro, que se fundiu e que tamén hai a lenda de que a noite de San Xoán que se oían os berros e os gritos de auxilio da xente que afogou porque medrou, como echan en Louro, medrou o mar e afogou todo o mundo que agora é o lago. Entón, estas narracións fai pois, que cree eh, o gusto o gusto e tamén o interese por seguir lendo e seguir aprendendo. Que deriva ao final, pois, no gusto pola literatura, polas lendas, polas culturas, eh, toda a narrativa oral, se xa sexa xa cultura ou país, está presente e queiras que non pois, é un detonante para continuar e mellorar pois, ao longo da vida tanto personal como profesional. Eh, supoño que tamén eh, é moi necesaria para a expresión oral, non? Por suposto, de feito, eh, as actividades que celebran no, tanto no Clube de Español como o alumnado eh, maioritariamente eh, son universitarios, é certo que contando historias e historias que lle son atractivas ou relevantes, non necesariamente só de medo ou de terror, pero de viaxes ou de a veces falan de de libros, de películas, pero si sí enfoca moito a parte cultural, non só a lingüística, senón a sociolingüística. Esta esa tradición e narración eh, que les a veces presentan de xeitoral ou por escrito, pero baseada en a maior parte no nas vivencias que que lles chegan, ou que lles contaron, ou que les leen a través de, bueno, a través de libros ou escoitan os podcasts ou ben documentais ou todo iso. Uh -huh. Se eu che, che o tema do medo, no? entón a ti imediatamente que referencias che veñen á cabeza? Frankenstein. Ai, mi madriña, eu que me metía moito nos libros, recordo eh, na biblioteca do Colexio de Louro, que sempre funcionou moi ben a biblioteca e había moita, bueno, moitos exemplares, lembro que collera un benres antes de, de sair, pois ao mellor ás cinco da tarde, esa fin de semana foi intensa, foi de medo. Eso gustó, me. Lembro y gustó, me moito. Eh, de. Estoy pensando, autor. Eh, una marca en la pared era. Era un relato corto, de la marca en la pared. Hasta creo que era de Henry James. Eh, era esa. Como un, una mancha en la pared. Y luego cogía como una forma humana. Eh, ¿Alguna más? Ah, eh. Stephen King. Recordo o libro It, ese sí que mo ia contando meu curmá John, que vivían, bueno, pois, pues, das minhas estadías de adolescente, neno adolescente en Estados Unidos, e ia nos traducindo ao español, pero todo que son ese seres monstruosos ou esa sobrenaturalidade sempre me deu moito medo. E eh, mira, para, para acabar, a min me gustaría eh, que nos contases algún acontecemento real que, que te acontecese e que, que te dese moito medo. Vou compartir algo moi persoal que quem me coñece tamén o sabe, pois eh, meu pai faleceu cando tiñeu 15 anos, foi nun accidente, había como un, unha, unha búsqueda, entón a unha hora concreta eu estaba coa miña nai, coa miña boa, e eu uns gritos de auxilio, e oín o meu nome. Entón saín a rúa, dicindo a miña nai, eh, xa chegou o papá porque está chamando. Ah, pois vai e vai por el, porque vivíamos nunha costa, na, nunha costiña, saio fora e digo, non, non está, e digo, xa está este rapaz inventando sempre. Se juro que non hai nada, e eu, mamá, que sí, que oigo o meu nome, e, desgraciadamente, pois si faleceu, e no informe da, da autopsia, esa hora na que eu escoitei os gritos, constatouse que fora a hora da, do falecemento. Eso podo contalo agora, pero durante moitos anos pois foi moi moi intenso. E logo tamén na mesma liña a miña madriña, Lola, estivo engrasada moito tempo no Hospital Antigo de Santiago, entón como eu estudaba ali, pasaba moitas tardes con ela e as vendo pois que a situación médica empeoraba, e sabes, co desenlace podes pode ser negativo. Nunha fin de semana eu fora a Louro, non estaba en Santiago, e despertei pola noite, non sei si tres da mañán, catro da mañán, cun medo e tamén que oían, as voces, oían os gritos, e fun o cuarto da miña nai. E digo, oi, mamá, eh, madriña, que era a miña madriña, acaba de morrer. Xa está, claro, non era unha época de móviles, nin de comunicacións como é agora. Xa está este rapaz, vaite para a cama, que non faz máis que meterme a min medo no corpo, e xe, bueno, que saibas que chamou por min, acaba de morrer. E a primeira hora da mañán chamaron do hospital que si sí, que morrera pois a, na medianoite que se encontraron morta pola mañan. Ata aquí chegou este episodio de 13 avisos. Moitas grazas por acompañarnos. Que pasedes unhas boas noites. É un consello. Non fuxades do medo. Espantadeo. I'll see you next time.